Antonio González Millán, director do Museo Valle Inclán da Pobra e actualmente en situación de baixa médica temporal, emitiu un comunicado a través das súas redes sociais, criticando a montaxe da exposición Marea Fotográfica na Torre de Bermúdez por non responder, di, aos criterios e fins cos que foi creada a Casa Museo. Di recoller deste modo o sentir de algúns artistas da comarca, entre eles o propio neto de Valle Inclán, que doaron fondos ao centro pobrense para a súa exposición permanente. Lonxe de entrar en polémica, dende o Concello defenden o estrito cumprimento da normativa a hora de expoñer esta mostra que, din, si garda relación coa figura de Valle, a través do fenómeno da salgadura e dos cambios socioeconómicos que reflite a mostra e que influíron decisivamente na vida e obra do escritor. Un dos aspectos que trata a Marea Fotográfica é a da salgadura e trata a importancia que tuvo a salgadura no desenvolvemento socioeconómico da nosa vila. E tamén influiu na vida e na obra de Valle Inclán. Polo tanto, creemos que tamén na súa produción literaria. Así o entendo, de feito, cando inauguramos a exposición, leín textualmente que a persona de Valle Inclán non se pode entender sen prestar a debida atención a un gran cambio socioeconómico que sucedeu ao longo dos séculos XVIII e XIX. A sustitución da élite social fidalga á cal pertenecía a familia do autor polos empresarios burgueses, que no caso da Pobra estaban constituídos principalmente polos fomentadores da salgadura da sardiña. A concelleira de Cultura incidiu tamén en que a mostra está nunha sala itinerante destinada a acoller exposicións temporais e que o resto do museo permanece exactamente igual. En esa sala non existen fondos de maneira permanente, é unha sala itinerante. De feito, agora tivemos unha exposición de cartéis das xornadas de Valle Inclán, tivemos unha exposición de Victoriano García Martí, onde estaban os cadros de Domingo Regueira, quer dizer, e se vai a ir cambiando, por iso é unha sala itinerante. O resto do museo segue igual. Por último, aclarou que o Concello non ten recibido ningunha queixa por vía formal con respecto á exposición, que permanecerá na Sala de Iconografía Contemporánea ata o mes de setembro.